Eu sou administrativo e índico, levo o sistema de gestão de qualidade e o sistema de proteção de dados. Também o que se me encontra a economia do Brasil é atender a gente que sabe relacionar e a gente que não se faz caso para não posso. A secretária disse, espere um momento essa viagem. O presidente é mais criativo não essa palavra que eu sempre uso. Pois mediante ir facendo varios cursos de empleado de oficina, despois creo que fixen algún tamén de jardinería, despois os últimos cursos que fixen foron de limpeza, e despois a partir de aí xa o de máis por vir, xa me dixeron que tiña un puesto para min. E pois ter un puesto para min de traballo, pois cambiou en que ora xa non tiña que depender de miña nai para pedir gastos para a gasolina, porque xa o podía pagar eu, e para os meus caprichos tamén os podía pagar eu. Sí, o traballo, hasta que me dixeron que tiña que ir, dixeron para ir traballar, pois lejeme moito e pois a ver se cobro máis ou cobro menos. Genial, para mí genial, foi genial que estou trabajando bien.